Pois xa tedes, cita esta noite aí ca miña gran cidade e cita tamén ca petanca. Por que? Porque hoxe vamos animar a xogar a petanca. Mirade, aí en Pontevedra hai 17 clubes que xogan na liga do Concello. Que pasa? Teñen xente, hai moitísima rivalidade, pero a maior parte da xente é maior de 60 anos. Se queren facer un chamamento a xente como a ti, que ten esa técnica depuradísima, para que vaya xente máis nova. Un petanqueiro, pero vamos, petanqueiro, bueno. Buscan xogadores Pues de petanca. Imos en directo, María Dapia, ti pasache como a mí, miña filla, ti a mí non me biches, pero vaya por Deus. Cales son os requisitos para poder xogar a petanca? Ter o ánimo que nós temos, e xa chega ou non? O ánimo é importantísimo, pero sobre todo non facer trampas como as que acabo de facer eu, que tirei 3 bolas e dis que solo se poden tirar unha. Dios mío, querido, xa empezo mal. Hai dúas, son dúas, díceme por aquí. Bueno, José Luis, pregúntame polos requisitos. Ven pa aquí, non te me escapes. Polos requisitos para ser xogador de petanca e disme que é un xogo para todas as idades, que non hai requisito ningún. Requisito? Ningún. Bueno, sí, hai un moi importante. A ver, cuál? Querer participar na petanca. Eso sí. Eso sí, querer participar. Ten ganas de divertirse, ter ganas de facer deporte e ter ganas de vir ao tempo libre. Deporte faise porque as bolas pesan que dá gusto velas. Mira, por que estades buscando aquí en Pontevedra xogadores de petanca? Bueno, vamos a ver. Mira, isto é, casi pode dicir que van por barrios. Bueno, mellor vamos por parroquias. Vamos por parroquias. A maior parte dos equipos pertenecen a parroquias. E resulta que hai en equipos que teñen xente de máis, en cambio outros non lles chega xente. Pero que sucede? O que xoga unha parroquia, chámalle, por exemplo, Sebe, vamos a falar Andrés de Sebe, por exemplo. E resulta que está Santa María de Sebe, por exemplo, non? Pois un non quere xogar co outro, non quere cambiar de parroquia. Por eso temos que en unha parroquia sobra xente, en outro falta. Pero mi madriña querida, entonces andan medios enfadados, eso non pode ser. Xogan hasta nenos, non poden vir nenos hasta aquí. Sí, poden entrar todos os rapaces que queran. De feito, nós estamos promocionando a petanca dentro das escolas. Ti eres do clube. Espera aí un momento, espera aí que vou interrumpir a Carmen. Carmen, tú como fas, Dios mío, patinarlle tanto ali a bola? Non te creas que atino moito, Carai, levarlle dando a todas que te vin tirar. Mais ou menos, pouco. Tamén non creas que ensaio moito. Estou ensaiando pouco. Vouche dicir eu que tedes moitas horas de ensaio detrás, a que si, Anxo? Sí, aquí... A ver, a bola é para baixo. Principalmente un dos trucos da petanca é ensayar. A ver, tira aí, a ver como che fai a ti. A ver, a bola, mira, aí agachadiño. E agora... Por que te agachas así tanto? Para apuntar, para intentar apuntar a darlle a bola o mellor posible. Oiches, falábamos antes de requisitos. Estar en forma hai que estar, porque senón non mava bola calquera. A ver, siguiente, quen lle toca? Mero, veña. A ver, pero non te marches, Ángel. Ai, Dios mío. Estouche preguntando se hai que estar en forma para xogar aquí ou xa te pos en forma mientras te xogas. No, hai que estar un pouco en forma porque senón parece que non, pero unha partida de petanca do campeonato é dura. Dura 2 horas, son 4 partidas. Dura 2 horas. Hai que ter os brazos fuertes, polo menos. Entonces, as bolas pesan casi 700 gramos cada unha. Queres que non, 2 horas agachándote a recoller bolas e depois tiralas, pois queres que non, ejercicio faise. Dixéronme que erades moi parranderos tamén, que non só é xogar a petanca, despois hai festa, non? Claro, aquí do que se trata, a petanca non foi só para estar ao aire libre e facer deporte. Tamén é sobre todo para confraternizar. Para socializar. Socializar, ca xente, conocer, temos equipos en todas as parroquias, conocemos xente nova que non conocíamos, e cando acabamos as partidas procuramos os equipos ir xuntos a tomar unha birra ou... Eso sí que me apunto eu. José Luis, xa para acabar rapidamente, onde teñen que contactarse se queren unir aquí aos equipos de petanca de Pontevedra? Bueno, vamos a ver, contactar con nos é un correo electrónico. Como é? Rapidiño que temos que marchar. Veña, petancapontevedra@gmail.com petancapontevedra@gmail.com. Pois aí queda, José Luis, xa nos contaredes se encontrades ou non xogadores. Eu creo que me vou unir. Veña, vamos para ali que quero tirar outra bola. Vamos para lá. E eu tamén que xa teño polo vermello, logo. Eu xa son aí, xa son do clube. É que nos traemos o uniforme, o uniforme do clube para xogar a petanca, non me digas. Que maravilla. Eu quero te ver a ti xogar a petanca, un día facémolo aquí, facémolo a Veña, proba. aproveitada raiolas de sol.